En comunicación telefónica ao técnico do equipo cullerdense. Javier Sebane, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, antes de nada, enhoraboa polo primeiro posto e polo ascenso. Moitas grazas. Bueno, comentar, unha liga, como dicía eu antes, apretada e sobre todo moi emocionante con un rival, a verdade que fortísimo, sobre todo ese Carral que chegou empatado a puntos ata a derradeira xornada. Sí, a liga foi bastante igualada. Tamén quero mencionar o Atlético Os Castros, que ainda quedaron 4 puntos por detrás. Creo que fomos os tres equipos que máis opcións tiñamos para poder conseguir o ascenso, ou polo menos o campeonato, mellor dito, porque o ascenso creo que vamos a ascender bastante máis de un, aínda que non sexa de maneira oficial, pero bueno, traballo nos costou, e aí, bueno, creo que o premio é merecido. Sí, como digo, todo estivo no aire ata esa derradeira xornada, como nos comentas, porque en principio estaba asegurado o ascenso para o primeiro, claro, eso sí, era mellor non xogar con lume, porque rematar segundo ou terceiro podería deixar fora dese obxectivo que imagino era o primeiro do equipo esta campaña. Bueno, o obxectivo non o sei. Eu lembrábame un dos capitaxes que o final do encontro do domingo, nunha entrevista que nos fixera o vosso compañeiro Fran no campo do Carrizo, no Trofeo Culleredo en categoría infantil, que había dito que éramos candidatos ao ascenso. Eu non o tiña claro, porque tampouco coñecíamos os rivais da Liga, pero bueno, creo que, como se suele decir, é unha liga regular e por suerte nesta ocasión fomos nosos máis regulares. Un equipo regular e sobre todo un equipo moi goleador, con máis de 200 goles en esta tempada en 30 partidos, por lo tanto un equipo moi ofensivo. Sí, creo que o xogar en Vilaboa creo que nos beneficiou bastante. Ao fin e ao cabo foi o que nos deu esa primeira praza, porque o golaveraxe particular co Carralo tiñamos igualado, si é certo que non fomos os menos goleados, pero si os máis goleadores, volvo a repetir, grazas a campos como Vilaboa e campos desas dimensións, porque sí que é certo que sufrimos nos campos pequenos. Bueno, está claro que o Olímpico foi o equipo máis anotador no ido de encaixadores, pois a cosa estivo realmente igualada. O Olímpico con 36 goles en contra, 30 o Carral e 32 o Atlético Los Castros. Bueno, agora unha temporada, imagino que para enmarcar unha temporada que vai a ser complicado igualar, pero agora é o momento de celebrar, descansar un pouquiño, pero tampouco demasiado, non? Porque xa está aí en riba a Copa da Coruña. Sí, creo que nos ven un pouco desconectar esta semana que non hai liga, porque sí, é certo que empeza a Copa da Coruña, pero este fin de semana é a fase previa, nós estamos exentos, empezaremos o fin de semana do 24 e 25 de maio, que nos 16 avos, nos enfrentamos ao equipo veciño que é o Sportingburgo. Un bonito derbi tamén xa para entrar na Copa. Sí, este ano non tuvemos na Liga, o tuvo o noso Infantil B, pero bueno, sí, sempre ben xogar cos equipos do Concello, que ao fin e ao cabo loitamos todos polo mismo objetivo, que é formar os rapaces. Bueno, por lo menos en teoría, en ese partido de Copa, o favorito, si miramos os números da Liga, sería o Olímpico de Rutis, pero claro, en unha Copa, en unha eliminatoria de esas características, seguramente as cousas se igualan bastante. Seguramente non é sobre o papel os favoritos somos nós, pero hai que ir a xogar o partido, son 80 minutos, o campo da Lavandeira que non é pequeno de todo, pero sí que non é das nosas condicións o que nos plantexamos durante toda a tempada, pero bueno, a Copa é o que ten, sempre que o pequeno está aí co aliciente de a ver se dá vence o de maior categoría.
Pois hai tempo para descansar, para celebrar o título ligueiro e despois xa para entrar con forza en esa Copa de A Coruña con este derbi cullardense que xa tamén comentaremos aquí en estes micrófonos. Javier Seoane, técnico do equipo infantil do Olímpico de Rutis, enhoraboa polo título, polo ascenso, moita sorte na Copa. Gracias por preocuparvos polo deporte do Concello e nada, iremos a chegar o máis longe posible na Copa, porque hai rivais de maior categoría, pero bueno, vamos a intentalo e a ver se podemos rematar a tempada con millor sabor de boca. Pois esperemos que así sexa. Moitísimas gracias por atendernos. Gracias a vos, un saúdo. Un saúdo. E falaremos